tardes, soy Ruth de Indie Galicia y vamos a pasar un ratito hablando con Maneiro, que nos está presentando eh, su nuevo LP que se llama A Miña Mellor Versión. Por que a miña mellor versión? La Porque outra non nos gustou. non é iso, é que quere que te fale castelán ou falo en galego? Ah, Digo no, habla como, como quieras, sí, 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 sin vale. problema. Digo to porque, a ver, hai xente que lle costa moito traballo decir que non. Ah, E o que fai é facerse daño a si mesma, sabes? E eu creo que dar ese cambio a cambiar e a decir no, hasta aquí, vale, te axuda a encontrar a túa mellor versión. muy bien, buena respuesta. Y háblanos, ¿quién eres? ¿Quién es Javi Maneiro? Cuéntanos un Pois, poco. pois mira, Javi Yo creo Maneiro que te conocen, pero... é o fillo de Lola Necha e é un tío que naceu na Pobra, que agora vive en Ribeira e que leva pois 34 anos dedicándose á música e facendo cancións. Estuve casi toda a miña vida nun grupo que se chama Heredeiros da Cruz, pero ao par tamén fixen carreira en solitario e con outra banda que foi Jabón Blue, co que editei 4 discos, Ujú. e en solitario que levo 4 e agora estou presentando os novos sinxelos para o que vai ser o quinto. Que eso nos lo vamos a ver en verano, ¿no? Entiendo. Bueno, agora saeu o segundo sinxelo que é a miña mellor versión, Sí. agora en marzo para axudar no lanzamento da xira de teatros que estou intentando arranxar e saldrá o terceiro single. Ujú. A miña intención é que no medio do verán salga outro e Ah, logo de cara a Navidades, depois da gira, facer 4 ou 5 cancións máis e presentar o disco. y si llevas tantos años, Javi, ¿cómo te involucras en el mundo de la música? Pois mira, mentras non perda a pasión, porque eu sempre digo mesmo, te pode gustar unha cousa ou podes ter pasión por esa Sí. cousa. E cando tes pasión, as cousas se fan de outra maneira, non? Se fan máis desde o corazón e non Sí, tanto desde a cabeza. Entonces, me encontro con moitísima forza, con muy bien. moitísima ilusión e con ganas de ver o que pasa aí no vacío, non? Porque acabo de tirarme ao vacío con plomo nos pés e non sei, teño moitas ganas de picar pedra e que a xente descubra toda a carreira que hai fora de Detrás. Heredeiros da Cruz Ujú. e que, bueno, que veña a verme e que disfrute con o que eu teño que ofrecer. Mira, ¿y en qué momento decides dedicarte a la música? Pois foi estando no instituto, Sí. había unha discoteca na miña época que era a Golden Fish, Ah, es e gran, aí gran, gran sitio. por aí pasaron a maioría dos grandes grupos de rock dese país. Pasaron Balón Rojo, Suaves, Rosendo, eu que sei, todo, Sí. Extremoduro, e eu con 16 anos ou 15, foi o primeiro que vin foi os Suaves. E dixen, mi madriña, eu quero estar aí, eu quero ser como esta peña e eu quero dedicarme ao rock and roll. E eu saber, xa tiña unha guitarra en casa, xa escribía cancións, sabes, tiña unha acústica, Sí. e foi cando dixen, me vou comprar unha eléctrica e quero facer rock and roll. Y vamos a seguir entonces. Sí, logo no instituto foi cando conocín a Tucho e me acerquei aos ensaios de Heredeiros da Cruz e aí, querendo ser guitarra como xa había dous, pois acabei sendo cantante. E aí empezou a historieta con a música despois de tantos anos. Y háblanos un poco de este nuevo trabajo, ¿ilusionado? Mogollón, Mm. mogollón porque esta canción que a miña mellor versión é como sembrar, sabes, unha Sí. base na que digo a partir de aquí son eu, sabes, e son a miña mellor versión
e o que vos vou a cantar o que está escrito polo meu puño e pola miña letra e do que eu son, e do que eu Ujú, sinto e como quero contar as cousas. E ilusionado un mogollón, porque teño as tablas, teño un nombre, e ora o que necesito que a xente veña a verme, coñeza a miña nova banda e o meu equipo de traballo e facer un concerto e un espectáculo super profesional e que a xente eh, se sinta que pagou unha entrada por ver ujú. un concerto de verdade e profesional. ¿Y no te da canguelo esta nueva etapa? Moitísimo. Mira que todo o mundo me di, joder, que huevos tes, tirarte ao vacío, sabes? Pero eu creo que hai un momento na vida que é necesario facer eso. Sí. Porque eu me arrepentiría se non o fixera, sabes? Ujú, Porque levo, claro, podía estar super cómodo onde estaba e tocar para moitísima peña, estar no punto de mira de todo Dios, pero hai unha cousa que eu digo que é importante ser e non só sí. estar, sabes? Ujú, E eu neste momento da miña vida só me sentía estar e sí. agora quero ser eu, sabes? Sí, sí, sí. ¿Y ahí crees que ha evolucionado la música en todo este tiempo? Tu música. A miña A música, esta nueva mejor versión de ti. cada canción e cada letra vai vestida dunha forma distinta, sabes? Non, eu nunca sei, e tamén é o bonito, por onde me van a levar as letras e Sí, como os vou vestir. Entonces, eu creo que eso en unha carreira en solitario te dá máis flexibilidade para poder vestir como ti queiras, sabes? sí. Nunha banda tes un camiño, aparte dunha banda de tantos anos, tes un camiño bastante claro e marcado, pero ser artista en solitario te permite eso, ¿sabes? Poder disfrutar y experimentar con sons y Y con hacer más formas. cosas, entiendo. Sí, mira, esta miña mellor versión leva unha zanfona, sabes? A mí é un instrumento que me alucina a zanfona. E queríamos, o produtor Fran Gude quería darlle así un pouco de raíz á canción, ¿no? Por eso de sembrar base e sair co meu nome e dixo, ostras, por que non Ujú, facemos algo que teña un color? Se yo, joder, pois xa está, zanfona. listo. Que é o instrumento que máis me gusta e leva zanfona, leva algunha parte de percusión tradicional e unha flauta final. E a verdade é que me pareceu super lindo o arreglo. Qué guay. ¿Y cuál crees que fue el momento más importante en tu carrera? O momento máis importante da miña carreira. Eh, ¿O está por llegar? bueno, sempre vai haber momentos importantes, sabes? Hai moitos que estarán Sí, por claro. chegar, pero para min o máis importante donde me fixo dar o paso de simplemente cantar nunha banda e salir a pasarmo ben e importarme toda unha mierda, a de repente coller os mandos e eu escribir todo, que foi Jabón Blue. Eu creo que Ajá. Jabón Blue foi un paso para min super importante a ter que, sabes, escribir e dirigir un equipo de traballo, non ser un líder Sí, de unha banda joder, facer que todo se unha piña e que vamos para adiante e a saco. E eu creo que Jabón Blue con eses 4 discos e 5 que foi o último que fixemos cando fixemos un parón, axudoume moito a iso, a saber coller as riendas de unha banda e capitaneala. ujú. ¿Y crees que uno de los peores? Os peores momentos, pois eu creo que o peor momento foi cando me sentí un disparo na cabeza arriba do escenario Ahí fue, ¿no? de repente deixin de sentir a boca e dixen, joder, que me está pasando? E foi cando me dou bueno, cando me reventou unha Sí, vena na cabeza. sí, sí, sí. Creo que foi un momento así de máis medo, porque teño caído, teño doblado pernas e facer concertos igual,
pero eso foi un paso importante e creo que un pilar fundamental para todos os cambios que viñeron despois disso. Pues sí. Porque experimentar, No, ter un pé máis alá que aquí, no ya. o que te fai é valorar as cousas de maneira distinta e empezar a querer facer cousas que te fagan feliz, sabes? Sin deixar de lado todo aquilo que te disgusta ou que non te fai estar a gusto. Entonces, eu creo que ese foi un punto fundamental na miña vida e en todos os cambios que están pasando, claro. Sí, sí, sí. Mira, ¿tienes alguna expectativa para el disco, así futura? ¿Cómo crees? Pois non o sei, ¿Que guste? crearme expectativas é un error. Eu creo que vou a ir, a seguinte canción xa está grabada, xa está lista para sair, a terceira tamén, Vale. e estou escribindo un montón de letras para o que quero facer depois do verano. Entón non sei, eu que quero e que necesito é tocar. Tocar, porque tocar significa estar vivo. Sí, Facer discos podes facer e pode pasar ou non pasar, pero tocar, subir todo o escenario, comunicar e intentar transmitir o que dice esa canción e facer que a peña se sinta involucrada do show, sea en teatro, sea en acústico, sea nun festival, eso é algo que me sí. mola e que eu necesito. Entonces, diría que tocar é o importante. ¿Y tú qué preferirías, Javi? ¿Las salas o así festivales grandes? ¿Dónde te sientes tú más cómodo? O más o menos, A mí me gustan as salas. sí, ¿no? As salas é donde todo nace e donde máis fácil é comunicar ca xente e ver en primeira persoa como están recibindo o que ti estás cantando, sabes? Porque estás vendo cerquísima, podes tocalos, podes acercarte a eles e deixar que canten. Puedes ver las caras. Sí, sí, a mí é que me encanta, sabes? As salas. Os grandes festivales tamén, pero é unha cousa si tes un nombre e vai moita peña a verte, xa todo vai solo. Ora, cando non tes un nombre e te enfrentas a un gran festival, tes que aprender e saber que vai pasar algo ou non, sabes? Simplemente están Sí. descubrindo. Entón non é o mesmo como nas salas. Nas salas darlle caño ao amplificador e suben os vatios e a peña despeina, e iso é o máis bonito. ¿Y qué, así por curiosidad, qué música escucha Javi Maneiro? Pois, sobre todo, rock and roll, rock pop, música así de española, escoito moito a Coque Malla e a Mm, Leiva e logo me gusta, bueno, tiro moito da música de toda a vida, me encanta escoitar a Bowie, a Dylan, a Hombre, claro. Faces, a Rod Stewart e joder, e ahora estou escoitando un grupo que me encanta, que son os irmáns Sardelli, que é Ajá. unha banda argentina que se chama Airbag, Lo que voy a anotar eso. me fixo de volver a sentir, sabes, como cando era un chaval que vía uns músicos e dicía, joder, que guai, como mola esta banda. Pois me despertaron en min esa sensación outra vez, tío. Qué guay. Sí. Mira, ¿y tendrías algún sitio soñado para tocar? De esto que digas, quiero ir a no sé dónde, a Las Vegas mismo. Non, eu quero cerrar os ollos, abrilos e que haga sintonía, sabes? Que a xente, un teatro que se abre a luz e a xente aplaude, sabes? Da igual que teatro sea. Molaría un enorme con 1000 graderíos e toda esta peña, pero eso Todo se igual non andará. pasa. Claro, pero bueno, no, si un sitio enorme onde tocar, eu que sei. O que veña ben vido será. Benvido, ¿eh? Sí, eu creo que sí. Mira, ¿y tendrías alguna canción favorita de toda tu carrera o de esto último que estás haciendo a la que le tengas así mucho cariño o te haya costado trabajo hacer? A ver, terlle moito cariño, teñolle a todo o disco de Un bonito despertar. Ujú. En general, porque
foi algo que tuvo unha maneira de crearse especial, sabes? Sí, Porque eu escribín todas as cancións en un mes e empecín a gravar baixos e baterías e de repente foi cando me pasou o que me pasou e resulta que todo o que había escrito se fixo realidade, sabes? hostia, Sí, joder, a mí, e xa eu tiña en mente cando estaba antes de eso tiña en mente chamarte un bonito despertar, sabes? Depois do que me pasou, xa ser unha persoa distinta e cando estuve na UCI, pois tuve moitas, como te diría eu, se chamar alucinacións, visións, eu que sei, el sabes? subconsciente, vete a saber. Sí, tío, me vi morto e eu me despertei a hostias e quiteime a mí mesmo da caixa e puxeme arriba da cama e aparecí en posición fetal, tal como eu tiña pensado que fora a portada dese disco Un bonito despertar e non sei, é como unha premonición e teño Pues sí, moito cariño. É o disco máis especial realmente que fixen. Hai moitas cancións que marcaron cosas importantes na miña vida, pero creo que son un romántico, é algo que marca sí, claro. a miña forma de ser e de vivir. ¿Y alguna novedad que nos puedas contar, aunque sea secreto? No, é que eh, Bueno, que sea secreto no, venga. novedades, Secreto no. joder, no, a ver, novedades, podes dicir que a banda que vos ia tocar, Bueno, sabes? Que está a batería, eu estou buscando a batería, xa teño ujú, a persona, ¿no? Pero ainda temos que empezar e falar de cousas, pero está o baixo Pachi Cruz, ujú, está no teclado Iria Iglesias, que tamén é a rapaza que ca súa empresa Aqueladas está facendo os videoclips que estou facendo, ujú. está nunha guitarra Rubén Cores, e aparte o arreglista das cancións, e tamén o director musical da banda, e en outra guitarra está Fernando Calvo, que Ujú. é o guitarrista dos Suaves, que, mira ti, aquele grupo co que eu empecé Ya te digo. e flipei e de repente ahora estou tocando, non? Con un dos miembros desa banda. E logo con Fran Gude, que é o produtor e técnico de sonido, que é o que realmente lle dá, lle dá sonido e lle dá calidade, non? A música que eu fago. Qué guay. Bueno, Javi, pues si nos quieres contar algo más, si no, tampoco te voy a tener aquí toda la tarde, pobre. No, joder, a ver, nada que é unha decisión complicada a de salir en solitario Ya. e embarcarme nesta aventura Ujú. na que eu creo que vou a ir como se fora nun barco de vela. Que estou super flipado No va a motor, entonces. no, por ahora vai co vento. Por eso que habrá momentos, sabes, de calma chicha, de calma Sí, claro. podre, de vendaval, de chuvia, de tronada, e que eso é o bonito, sabes? Non sei a que Pues me sí. vou enfrentar, pero eh, non sei, cada momento por onde pases surgirá a musa da inspiración e Y me dá unha saldrá. canción nova que, que eu intentaré enseñarle a xente con a axuda de todo o meu equipo e que, joder, que creo que vale a pena, sabes? Ujú. Intentalo e que, joder, que este verán espero poder subirme a bastantes escenarios e tocar para moita peña. Qué guay. Pues no lo intentes, hazlo. vou no, a ver, vou no facer, tamén depende de do apoio e da, sabes, de Seguro que sí. a, como a industria Mm. acolla, bueno, pues a miña carreira e vamos a ver, picar pedra e que facelo. E eu Efectivamente. Ir a estou tocar a todo donde te digan. con ganas de coller a bandarria e a pica
E, bueno, levar a guitarra ao lombo tamén. Eso también, eso no la olvides. Claro, non, a guitarra vai comigo a todos lados. Bueno, pues nosotros desde Indie Galicia te deseamos mucha suerte. Y si te apetece mandarnos un saludito, agradecidísimos estaríamos también. Vale, pois un saúdo e unha aperta moi grande para Indie Galicia por prestarme a súa axuda e por darme voz a presentar a miña mellor versión. Muchas gracias, Javi. Ha sido un placer. A vos e, joder, cando sea da seguinte canción, pola farei checar. Pues Vale. venga, perfecto. Qué guay.